Moi boas, que tal? Que tal? Empezamos o curso, como di por aí Pusquis. Que tal, Pusquis? Empezamos o curso 21-22. Empezámoslo con forza, a ver canto nos duran as forzas e as enerxías. Puxen aí tamén polo Twitter, tamén estiven poñendo onte, facer un pouco así un repaso en ChatGuessr de algúns mapas que estiven facendo durante o verán, porque aquí algúns somos un pouco frikis e que nos ocupamos no verán facendo cousas un pouco inútiles, pero é un placer dedicar o tempo a facer cousas inútiles, porque as cousas supostamente útiles xa nos ocupan o resto do ano. E como mestres que somos, mes de setembro é como principio de ano para nós. Realmente a sensación de ser 1 de xaneiro é o 1 de setembro. Por iso empezamos así con un poquinho máis de forza, utilizando novas ferramentas. A verdade é que estou utilizando por primeira vez o OBS. Ainda non está sentado, Pusquis. Sempre os que están sentados ali ao fondo, non? Eu creo que Pusquis é dos que se sentaba sempre ao final. Teño esa imaxe del sentado ali ao final, no final do último lugar, ali. Boa tarde, que tal, Daniel? Aquí estamos, empezando o curso, pasando lista. Estamos pasando lista, está Pusquis, está Daniel. Bueno, vexo que os vos alumnos non faltan a cita de hoxe. Alégrame moito. Moi ben, gústame vervos por aquí. Pois nada, estaba dicindo que realmente, como estiven facendo varios mapas, algúns un pouco raros, 3/4, final nunca, non, que é certo, porque 3/4, ten razón Pusquis aí, eu creo que esa estrategia é mellor para pasar desapercibido. Se estás no final, é máis fácil. A ver, o do final, que responda a esta pregunta, non? O último. Hai tácticas para evitar esa situación. Non poñerse no final. Hai outra táctica tamén moi boa, que é non levar roupa cunha cor moi definida. Porque se levas unha cor moi definida é moi fácil dicir aquel, o de vermello, o de azul, o de verde. Se levas unha cousa así como medio gris, algo así, seguramente non van dicir o de gris que está ali. Así que se vamos facer un manual de dicas, como digo en Portugal, para evitar chamar a atención o primeiro día de curso. Pero bueno, eu como xa vos teño un poquinho identificados, pois non podedes evitar que xa vos vaya coñecendo. Moi ben, hola do Pico. Imos facer agora, xa está activado o bot do ChatGuessr. Bueno, quería ensinarvos un poquinho os mapas que imos facer, ou que imos probar. Eu como levo a camiseta do Celta, ou levaba máis ben, camiseta do Celta, pero de que temporada? Temporada actual non creo aínda, ou si. Pasa que as camisetas teñen uns prezos terribles. Ben, creo que se ve aí ben cerca, ves en grande. Sí, hai, é unha pasada, sí, do Pico, sí, mira. Hai un bot que é este ChatGuessr, que o que fai é que podamos xogar no stream ao GeoGuessr sin necesidade de que teñades conta nin nada, simplemente o que pon aí, marcades no mapa, ese enlace que abristes, que acabades de abrir, marcades o lugar onde pensades que está a imaxe e o compartides aquí no chat, porque realmente o que se produce, o que se queda aí pegado é un susurro, o bot recibe o susurro e identifica se está no lugar correcto ou non. É así. Actual non, pero tampouco de cando xogaba Mostoboi. É unha cousa intermedia entre Mostoboi e Iago Aspas. É dicir, cando xogaba... Bueno, cando estábamos en segunda, pode ser. Cando xogaba... Si, nos anos... Mostoboi estivo hasta o 2004, 2005, non? Pois... Cando xogaba Canovio. Mais ou menos. Vale, ben. Imos darlle aquí a roda a ver que mapa sai para probar. Si, do Pico, se tes algunha dúbida aquí, calquera cousa, pregunta, eu encantado de
de podervos axudar a probar como este xogo, realmente é moi entretido, moi adictivo. Teño aquí... Vale, imos darlle a roda a ver que sae para empezar. Cristian Bustos, sí, o gol que puxeches aí, non? Sí, bueno, es que ese foi un golazo. Eu creo que foi un gol que realmente nin sequera Cristian Bustos aínda hoxe en día é capaz de deixar de pensar nel, porque realmente saiulle un golazo nun partido de Copa do Rei contra o Real Madrid, que foi increíble ese golazo. Cristian Bustos, sí señor, creo que era cántabro. Ben, saiu este mapa primeiro, que creo que é un dos mapas máis absurdos que fixen durante este verán. American Naming Spain. Estiven buscando nomes de bares, cafeterías, restaurantes que hai en España con nomes americanos. Ocorreuseme un día pasando por Cuntis, que hai o bar Iowa. A mellor sai no mapa. E dixen, bueno, aquí hai moitos lugares que teñen esta cousa de chamarlle bar Nebraska ou cafetería Niágara. E cousas así. E dixen, bueno, pois vimos buscar cousas así en España. Así que podemos probar este primeiro mapa, que saiu un poquinho friki, pero non vai ser o único. Así que imos ir ao ChatGuessr. Vou buscar nos meus mapas. Teño bastantes máis. Onde o teño? Por aquí. Non sei se o pasei. Aquí está. Imos darle a este. Imos poñer si no move, zoom, pero non move, desde lugar. Porque supostamente en todas as localizacións que fun poñendo debería... Sí, América nese sentido un pouco imperialista, ten razón Puskis no sentido imperialista que utilizan eles. Xoguei un poquinho a xogar con esa visión imperialista de América como de Estados Unidos, sí, realmente. Pois imos probar. A ver onde estamos. A ver se localizo Café Strauss, non creo que sexa. Espero que se vexa Dolce Vita. A ver se non se vai ver ben aquí. Ah, sí, non sei se se ve aí moi nítido, un pouco borroso. Pon aí, bueno, cazafantasmas e pon Boise, que é unha cidade de Estados Unidos. Entón, sabedes para xogar, ides o enlace dese mapa, vou poñerlo outra vez, Cidades CG, nese mapa, pois, marcades o sitio, digo, son lugares de España, onde podemos estar. Vou darle outra volta, a mellor polas casas... Non sei aquí en que lugar pode estar este café ou este bar. Próximo hai un poquinho nesa terraza. Caramba, o Puskis se tivo aquí, a 7 kilómetros quedou. O Puskis tomoulle algo aí a unha vez. Vale, do Pico, a ver se che funciona ben. Vale, xogaremos varios mapas, así que a mellor se agora non podes, a mellor despois quizáis esta alta calidade, a mellor, non? Podo baixar isto? Claro, pasa que non sei moi ben cambiálo, porque sei que está posto aquí en... Podo modificarlo en... Onde se modifica isto no ABS? Asustes, pode ser. Emisión. Saída... No, calidade, estou mirando aquí. Non sei moi ben onde cambiálo. Non se pode modificar. Claro, se está empezado non se pode modificar. Claro, teño que terlo en conta para outras veces, porque o teño posto de antes, sí. Claro. É dicir, que mentre estás, claro, ten que ser co stream o comezo. Claro. Perfecto, Puskis, pois non sabía, claro. Vale. De acordo.
Pois para outra vez, ou se vexo que se hai moito problema, pois corto e arranco outra vez, cambiando a 720 en vez de 1080. Vale, perfecto. Café Strauss hai por aquí. A verdade é que eu fixen o mapa, só fixen hai algún tempo, non me acordo tampouco de que sitio é. Galiza non parece. E os teléfonos estes son teléfonos de móvil, non nos axudan a identificar o sitio. A provincia, polo menos. E que hai un quiosco. Se dades probades, a ver se conseguides marcar. Claro, vai un poquinho a tirón, son. Xa. Teño que terlo en conta para outra vez. Ou se non, cortamos e arrancamos. Se vos dá moitos problemas, arrancamos, reduzo a calidade e cambiamos. Porque se vai ser imposible xogar. Pois... non sabía eso, pois que se dicir que con afiliado, claro, non teño afiliado aínda, poden modificar os viewers a calidade, pero mentras tanto non, porque si, verade que aparece aí na dereita, na marxe dereita aparece o da calidade, non sabía que non se podía modificar. De acordo, bueno. Imos facer unha cousa, vou lle dar eu, vou pechar aquí, non creo que quede máis cerca que o Puskis. Pecho, vou probar, eu creo que isto ten así pinta como por aquí, por Castela ou por a zona de Madrid. Vou probar por aquí, Alcalá de Henares, a ver se é por aquí. Pois non, era en Fuenlabrada. Mira, pois tamén nos levou un poquinho ao Puskis a min a algún sitio da zona de Madrid. Era en Fuenlabrada, Puskis foi a Alcorcón, eu fun a Alcalá de Henares. Vou facer esta partida, despois o mellor pecho e trato de cambiar a calidade. Se andades por aí, pois entramos outra vez. E se non andades, pois non pasa nada, lóxicamente. Pero claro, a idea é que poidades xogar. Estamos na segunda localización, Nebraska. Bar Nebraska. Bar Nebraska, aquí hai unha rúa Uruguai. Nesta furgoneta, bueno, macro, pero non tampouco pon nada máis. Bueno, pon aquí algo que pode ser unha boa pista. Unha boa pista que pode haber aí nesa furgoneta. Por aquí, estilismo e belleza, Puerta del Mar. Bueno, parece que por aquí hai mar. Puerta del Mar, e o mar está deste lado. E os prefixos tampouco, eu sei os prefixos de Galicia e pouco máis, e mellor algún máis, pero prefixos, a verdade é que non o sei. Parking Rebollo. Por aquí hai outro, mira, aquí hai un prefixo 956. 956. Nin idea onde pode ser. Resapín, Parking Rebollo. Mira, do Pico 1,8 kilómetros. Ostras, onde estará isto? Puerta del Mar. E as palmeiras aí. Non o sei. Diría por aí por Cataluña e Valencia, pero non hai nada en catalán. E hai mar, e parece como Mediterráneo. Non sei. Sorse Paz, home, que tal? Tacita de plata. Claro, sí, imagino que por ese, porque pon a furgoneta, non? Tacita de plata.
Tacita de Plata. Pois marca aí o lugar. Porque eu tampouco coñezo, se é Cádiz non coñezo. Pusquis 1,2, Pusquis Celta quedou aí cerquísima. Si que coñecedes, a mellor atopastes o parking, os dous parkings. Bueno, aquí vedes que hai un compás que axuda a orientarse. Douvos un poquinho de tempo máis e despois pecho, e intento eu. Teño aí un cronómetro preparado, pero de momento, como tampouco vai así moi ben, pois temos o cronómetro off. Exactamente, porque non fan, en moitos sitios fan iso, de ter as rúas todas cos países todos xuntos, e en Santiago tamén hai iso. Bueno, non sei se Sorse Paz quere probar, ou se non para a próxima. Pecho. E vou eu. Tamén se pode volver a abrir, se fai falta. Bueno, se é Cádiz, supoñemos que estamos en Cádiz, está o mar cerca, o leste, co cal... Calle Ecuador, Calle Ecuador... Pero claro, están separadas, entón no Ecuador, como día, e o Pusquis, están separadas unhas de outras, vale? Ecuador, Santander, Ecuador, Baleares, e non me parece que haxa moito... Guadalquivir, Barbate, non hai moita lógica aquí. Bueno, non me vou parar moito. Brasil. Pois Brasil... Porta del Mar. Mira, Porta del Mar está aquí. Uruguai será esta, entón. Uruguai aquí. Pois debe ser esta esquina de aquí. Bar Nebraska, aí está. Miraches Ecuador. Aí estaba, claro, Ecuador, porque o que dicías ti, lógico que estiveran todas xuntas, pero hai unhas Ecuador... Mira, aquí sí que están Uruguai e Brasil xuntas, pero Ecuador... A rúa Ecuador está máis ao norte. Vale, ben. Como vos vai o streaming? Vai mal, vai ben, cambiamos? Non atopa o país, Mellor, casi. Portugal, sí, moi ben. Seguinte, Alabama. Café, pub, bar. Ten máis ben pinta de pub. E aquí están os colegas tomándolle a última da mañá. Quedaron aí no pub. Esa é a primeira hora, xa están saindo, están pechando o bar. Garaje, non sei que pon. Carril bici, eso sí. E por aquí que temos? Deste lado, mirando cara ao norte, noroeste. Ben, temos aquí... Podría ir mellor, vale? Se tal, despois acabamos esta e trato de modificar aí a calidade. Vais a las 720, máis non tampouco fai falta que se xa tan alta, porque realmente non se trata de que se vexa un poquinho. O grafiti axuda, non? Bueno, supoñemos que aí, porque a mellor é xente que foi de viaxe a algún sitio e pintou, deixou marca de... Aquí non se distingue ben. E o que temos? Alabama. Non parece que estamos en Alabama. Probade se queredes. E xa vos digo, facemos esta partida corto e a ver se son capaz de atopar eso, modificar eso do 1080 por 720. E volvemos a entrar. E xogamos algún mapa máis, un poquinho mellor que este un poquinho raro. Do Pico xa intentouno, quedou cerca, así que moi ben. Parece que a pista era boa, non era un false friend. E Pusquis estivo aí dándolle voltas polas rúas, atopou
o lugar exacto. Moi ben, pois pecho eu. Almería. Supoño que estamos en Almería. E Almería, 500 viviendas, caramba. Non sei se será no centro, regiones devastadas. Isto é impresionante. Os nomes dos barrios da Almería son increíbles. El Diezmo, Las Trincheras, pero que sitio é este? Vos sabíades isto, que os nomes eran así? Las Trincheras, regiones devastadas, El Diezmo. Isto parece o plano dun videoxogo. El Zapillo, La Bolera. Increíble, Pois eu creo que regiones devastadas, porque esta xente ten un pouco aspecto algo devastado. Pode estar por aquí. Son nomes guapísimos para un sitio. Non andan con historias de estas cousas de super avenida de non sei canto, non. Cortijo Grande. Impresionante, non sabía. Pusquis quedou moi cerca. Sí, era prácticamente en regiones devastadas. Sí. Folo 5 regiones devastadas. Increíble. Pois aí era o sitio, non estábamos moi lonxe, mira, foi a intuición do lugar. A intuición do lugar, vaya nomes. Imos coa cuarta, antes despois de cambiar. Aquí temos Arizona. Almuerzos, pon ayunos, pero supoñemos que é desayunos, para que lle quitaron o des ou algo, porque almuerzos, ayunos. Aquí teñen wifi. No bar Arizona. E onde estamos? A ver, aquí pode haber máis pistas. Hai unha pista aquí, a bandeira de España, e hai outra bandeira que non sei se se aprecia moito, pero parece que algo sí. A bandeira que pode ser da autonomía. E por aquí temos... Bueno, aquí temos unha pista boa neste letreiro. Arizona. E que máis? Bueno, esta casa con esta galería tamén parece bastante galega. E aquí dirección prohibida. E aquí hai un nome dunha rúa. E o que temos? Creo que non hai nada máis. Vou mirar algo máis, pero creo que temos aquí nesta casa con ese escudo o nome da rúa onde podemos estar. Esa pista foi boa a do letreiro, sí. Agora non sei se na capital da provincia ou na provincia en algún lugar. Tamén aquí hai unha casa aquí con unha galería tamén curiosa. Esta de aquí. Probade, se queredes. Esta partida vai ser un pouco de proba. Un pouco vale para arrancar. Burgos, claro. Eu estive en Burgos este verán. Pasei por ali. Pasei xusto o día que se facían os, creo que non sei cantos anos, 500 anos ou 700, non sei cantos anos eran que se celebraba da Catedral de Burgos. Xa me acordo, máis de 700, sí. Viñemos a xogar, sí, aí está, a lanzarse. Aí non creo que haxa auga, pero, caramba, ben, 6,9 kilómetros. 6,9 kilómetros. Do pico quedou un poquinho máis lonxe, 68 kilómetros. E vou probar eu. Imagínome que andades por la provincia de Burgos, que non debe ser a capital. Non debe ser a capital. Valdorros, Cogollos, Madrigalejo del Monte, Lerma. Claro, outro sitio de Burgos é Miranda de Ebro. Vou probar en Miranda de Ebro.
ainda que me parece que é demasiado grande para ser Miranda de Ebro. Mira, Villarcallo, Pusquis, quedaches aí na aldea que está ao lado. É Villarcallo. Pusquis foi a Medina de Pomar. E do Pico probou en Burgos, claro. Así que así quedou. Moi ben. Imos coa última rolda desta primeira partida. E agora parece que estamos nunha cidade grande. Estrella Galicia aquí. Sí, temos aquí o nome. Detroit Bar. É un nome de Estados Unidos que eu creo que nunca o vi en ningún bar, porque Detroit non sei se será como terá moito glamour. A derradeira marcha a facer algo. Moi ben, do Pico, cando queiras, por aquí andaremos. Imos facer un xiro. Aquí parece que pon Avenida Constitución. Avenida Constitución, Garaje Sur. Avenida Constitución, pero que pasa que esa avenida creo que hai en moitos lugares. Por aquí, Comedia, La Frutería. Unha avenida grande. Aquí hai unha parte que está borrosa. E por aquí temos Michelin, La Boutique del Visillo, CaixaBank, Entusa. Bueno, aí hai unhas liñas de autobús. A mellor polas liñas de autobús 6, 10, 14, 15, 24, 25 e B2. Grupo Montaña Insidesa. Bar Detroit. Detroit ten algún significado un pouco máis 18 tamén. Sí, Detroit debe ser un pouco un lugar un pouco especial este Detroit, este Bar Detroit. Tanto o lugar como a cidade deben ser tamén máis 18. Avenida grande, cidade que ten pinta de ser grande. Peluquerías low cost. Non sei se hai alguna pista máis, aparte desa. Pusquis lanzouse, esta vez quedou un pouco máis lonxe, pero probou, fixo ben en probar. Do Pico tamén vai probar, do Pico quedou tamén lonxe, non é fácil, non? Seguramente fostes a unha cidade importante e, claro, se é Sevilla e imos a... Eu non sei porque pode ser Zaragoza, pero a mellor é que teño lembranza de que pode ser en Zaragoza de facer o mapa, pero tampouco vou poñer porque é o que me dá a miña sensación. Si teño, xa digo, soame que a Avenida Constitución en Zaragoza. Pero non, era en Gijón, pois teño confundido. Gijón. Bar Detroit está en Gijón, Avenida da Constitución. Anda, aquí está. Bueno, poña Insidesa, non? Montaña, claro, Insidesa que ten que ser a zona mineira. Intentei en Zaragoza e nada, non saiu ben. Así que os nosos intentos cales foron. A ver, eu, Zaragoza, así foi o que quedei máis próximo. Bueno, ti tamén foches a Zaragoza, fomos os dous a Zaragoza. Claro, por iso dicías iso, claro. Sí, tamén temos os dous esa sensación. E do Pico probou en Valencia. Bueno, Valencia, Zaragoza, pero non, era Gijón. Bueno, vamos darlle a Pusquis, campeón, quedou de primeiro, eu quedei de segundo, que pasa tampouco conta moito, porque eu fixen o mapa, ainda que non me acordo de dos sitios, e despois do Pico. Moi ben, pois, mirade que vou facer, tamén por si Pusquis quere seguir xoando, aquí, se queredes seguir ou non. Xa tes máis títulos co Celta, que a verdade que sí, este é oficial.
bueno, a Intertoto xa conta como un título. Pero eso é unha sensación. Agora xa, mira, sabes que Puskis agora con un título, e cando teñas 6, xa podes vacilar a todo mundo, xa tes unha engancha para poder ir pola vida así distinto. Xa me entendes. Son as 5:05, vou facer unha cousiña. Se andades por aí, eu encantado. Vou tratar de modificar a calidade do stream, baixala un pouquiño para que non vos dea tantos problemas se estades coa wifi. Podo vivir debaixo dunha ponte e dicir que teño 6 títulos. Certo, sí. Que ter 6 títulos non evita poder acabar debaixo dunha ponte. É certo. Vale, vou pechar e en menos de 5 minutiños, en canto arranxe ese cambio, fago un novo directo. Se andades por aquí, fantástico. Seguiremos mirando algúns mapas máis, os que nos dea tempo. A miña idea era estar de 4:30 a 6:30, e se vos pasades por aquí, fenomenal. De acordo? Así que ata dentro de nada.